Diga, según xa teñen denunciado diversos colectivos, é un plan continuista dun modelo inoperativo desorganizado e non consensuado que non responde á realidade da problemática nen é apoiado por ningún colectivo profesional nin axente social. Señora conselleira, dellas gracias a chuvia foi o único que pudo parar este ano os incendios. Pode vostede facer como a ministra Báñez e darlles gracias a Santa Clara ou escoller outra virxen ou outra santa, pero xa lle pode rezar vostede para que chova todos os anos, porque isto non foi resultado do ben que funciona o Pladiga, sino da sorte que hubo coa climatoloxía este verán. Temos un dispositivo totalmente fragmentado, onde nun incendio pódense atopar diversidade de medios privados, de organismos e de administración. 589 brigadas no período de alto risco, a metade dos concellos, o 21% da Xunta, o resto de empresas públicas como Traxa ou Seaga. Ausencia dun mando único que evidentemente vai contra a eficacia do servicio. E se falamos de eficacia, temos que falar da desprofesionalización do dispositivo antiincendios, no que non se ten en conta a experiencia dos profesionais e non se utiliza no proceso de selección tampouco esta valoración. O exemplo, témolo na municipalización do 45% dos medios, onde os criterios de selección a maioría das veces rayan en procesos casi caciquis, podíamos decilo, e donde o alto grado de precarización dos traballadores é máis que evidente. Non dispoñen de formación axeitada, non teñen equipos de protección axeitados, os vehículos están en mal estado, ignoran as medidas de seguridade porque non se lles dá a formación tampouco en seguridade. En canto a promover e pular por un servicio público único profesional de prevención de defensa dos dereitos contra os incendios forestais, este goberno, en vez de eso, privatiza as brigadas helitransportadas, elimina os postos de vixilancia por non cumplir as condicións de traballo, como ocorreu xa coa torreta de Toén, non reforza os axentes forestais e medioambientais. Señora conselleira, a política forestal non se limita aos 5 meses do ano do verán. A política forestal, o cuidado do monte, a prevención dos incendios, hai que realizala de xaneiro a decembro, todo o ano. Falaba vostede que hai que teñen uns cursos, uns cursiños ou para os nenos para que aprendan a apreciar o monte, a súa diversidade e a riqueza que supoñen. Eu lle diría que faga o mismo curso para todo o Partido Popular, especialmente para o goberno, para que empece a apreciar o noso monte. Esta mañán falábamos xa dos montes mancomunados e eu lle diría que esa formación lle vendría moi ben ao Partido Popular, casi moito mellor que os nenos e nenas que se aprecian o noso monte. A 30 de xullo deste ano non estaban feitas as labores de prevención, non estaban contratadas as brigadas dos concellos que comenzarían a traballar o 4 de agosto, os cortalumes estaban sin limpar. A inexistencia dunha planificación de tarefas de prevención en todo o territorio repítese ano tras ano. En Galiza existe un servicio antiincendios, pero non para a prevención dos incendios, que é realmente o que necesita o noso monte. Non é prevención facer desbrozar as brigadas en agosto. Iso é un burdo paripé mediático. Iso é a foto, é o que lle gusta ao Partido Popular. A falta dunha política forestal que entenda o monte como algo máis que un suministrador de madeira barata para triturar ou para queimar, ou para a biomasa. O monte ten moita máis riqueza que todo eso. Ou se vostede nos trae aquí un montón de cifras que se deben á climatoloxía, non ao traballo da consellería, non á boa organización dos sistemas antiincendios, pero que ven a ser máis propaganda para os medios de comunicación, non moito que a Xunta se preocupa pola prevención dos incendios. Pero, evidentemente, só se preocupa pola extinción. A mí me gustaría saber canto do gasto que hai en servicios para incendios, canto se dedica a prevención durante todo o ano, nos meses que non son de verán. Canto diñeiro, cantas persoas hai contratadas para a prevención dos incendios entre xaneiro e maio ou xuño e entre outubro e xaneiro. Cales son os servicios que temos? Unha xestión que, lonxe de tomar medidas de prevención para evitar os incendios forestais,
que causa un problema económico, social e medioambiental á sociedade galega. Un problema que non se vai rematar se non somos quen de chegar a un consenso entre todos os grupos de parlamentares, porque ten que ser un consenso que vaya máis alá dunha legislatura, ten que ser o consenso para salvar o noso monte e para pôr o noso monte en valor. Debemos estar de acordo e loitar todos por un servicio único, público, profesionalizado de prevención e de extinción de incendios, que a maiores de apagar os lumes realiza prevención nas zonas de alto risco e de maior valor ecolóxico, contratado e xestionado única, exclusiva e directamente pola Xunta de Galiza. Unha ordenación do territorio que evite o despoboamento rural, favorecendo o acceso aos servicios básicos, evitando a forestación das terras agrícolas e convertendo o mesmo nunha fonte de emprego e riqueza. Unha política forestal de verdade que evite as especies pirófitas, que aproveita a súa diversidade de producción e non só a madereira, con alternativas sustentables e que respeten o noso modo de vida tradicional. Hai que potenciar o papel das comunidades de montes e a concentración na xestión forestal, impedindo a súa privatización e a entrada de capital especulativo. Fomentar na sociedade e nas escolas unha cultura de defensa dos nosos valores ambientais, paisaxísticos, naturais e culturais, entendendo que os mesmos son un ben de todas e de todos e que non o podemos perder. É imprescindible para chegar a estes obxectivos e a este consenso primordial para o noso país, primordial para os nosos montes, a creación dunha mesa de diálogo con todos os sectores, propietarios, empresas, traballadores do sector, ecoloxistas e coa participación de todos os partidos políticos, que senta a base dun cambio de modelo máis que necesario e imprescindible. Non podemos xogar as que nos chova todos os anos. Realmente, eu non miro preocupación na Xunta de Galiza por manter os nosos montes en condicións ideais para que non se produzan os incendios. Parece que o único interés é crear as brigadas para atender o incendio que xa empezou. Polo tanto, é unha política que leva o desastre, o catastrofismo e a perda dos nosos montes, que o mellor é o que busca a Xunta, que se queimen os montes para poder plantar especies de rápido crecimento que te podan dar negocio ás empresas amigas. Non mova a cabeza, pero realmente a mí me gustaría que explique, se non é así, por que non se inviste en prevención. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo